En Lourenzá, unha farmacéutica detectou un presunto caso de violencia de xénero. Foi cando unha muller entrou buscando un remedio para as feridas que tiña no pescozo. A farmacéutica sospeitou e convenceuna para acompañala ao centro de saúde. Era a media mañá cando unha muller entrou na farmacia de Lourenzá buscando algo para curar unha lesión no pescozo. Solo quería algo que lle axudásemos para curar unha ferida e tal, e claro, vin a situación e dime conta que era de violencia de xénero. Bueno, non de xénero, de violencia en general. Entón eu preguntei se estaba ben, e empezou a chorar e solo, díxome que sufría violencia. A muller choraba do medo que tiña. Helena tivo que convencela para acompañala ao médico. Leveina ao centro de salud e aí xa mobilizaron todos os medios e fixose o protocolo que requería. Pois é verdad que te pos nervioso tal, pero nunha vez que ves que a Guardia Civil responde, que as Asuntos Sociales responde, que o centro de salud responde, pois quedas tranquilo. Lembra que nas farmacias se forman para detectar estes casos. Son puntos violeta onde poden acudir as mulleres para buscar axuda contra a violencia machista. Poden vir en calquer momento. Non se vai saber a identidade, chamamos, facemos todo o inicio de protocolo, nos encargamos de falar con Asuntos Sociales, con absolutamente todo o necesario para poder poñelas en sitio seguro. Tamén poden pedir axuda por teléfono ou en liña no servizo de atención 016. É gratuito, accesible e non deixa rastro na factura. Novo caso en Galicia da coñecida como estafa do amor, neste caso en Vigo. A Policía Nacional detivo un home que presuntamente lle estafou máis de 1.000 euros á súa vítima. O ladrón puxose en contacto coa muller a través dunha coñecida rede social para gañar a súa confianza e despois pedirlle os cartos. No primeiro momento solicitoulle 280 euros e púxolle como excusa que lle roubaran a carteira. Tralo préstamo, a muller foi vítima da estafa do Bizum inverso. O home díxolle que lle mandaba os cartos a través do servizo de pago instantáneo, pero en realidade foi a afectada a que perdeu o diñeiro. O arrestado xa tiña antecedentes por feitos semellantes.